A piques de cumprirse 6 meses de peche ante a reiterada negativa da Xunta, a plataforma Pro Centro de Día de Rianxo estuda outras vías para conseguir este servizo. Especial interese esperta a xestión privada dun centro de carácter municipal, que sería mesmo máis barato que autonómico. Nós, para a nosa banda, xa fixamos un percorrido de xestión e visualizamos moitas posibilidades, entre elas, pois a de fomos a Silleda a ver un modelo de xestión privada municipal, quer decir, cunha empresa privada, e nos gustou ese modelo, o alcalde tamén está de acordo, entonces vamos a intentar avanzar en ese sentido. Sei que temos varias ofertas encima da mesa. Vías que, por exemplo, poden salir a 300 euros un centro de día, que nas ofertas que fai a Xunta pois son máis caras, ainda por riba che impoñen as súas condicións. Tras pasar Noiteboa e Nadal pechados, os maiores tamén tomarán as uvas na Casa do Concello. Ali recibirán tamén os Reis Magos o día da cabalgata, cando se cumpre medio ano do encerro, para entregarlles unha carta con moitos desexos, dirixidos especialmente aos gobernantes. Pedimos que eles se poñan no noso lugar, que vivan con 425 euros durante un mes para alimentar as súas familias, que veñan aquí un día sequera a dormir, e que pensen como se sinte, que é o que pasa. Entonces, debaixo desa alfombra mullida na que se sentan a ditar as leis, facer ordenanzas, este diñeiro vai pa aquí e outro vai pa lá, pois aí entonces pensarían mellor as cousas á hora de plantearse para a xente de abaixo, que somos nós. Malia que este medio ano xa fixo mella na saúde, seguen cos ánimos suficientes para manter este peche, exemplo de loita e resistencia.